dos asuntos a tratar na Xunta de Gobernos, pero é un venres distinto, inevitablemente polos acontecementos que pasaron o pasado mércores en Vigo, esa desgracia. Desde aquí, pois, quero reiterar as miñas condolencias a todos os familiares e seres queridos das vítimas, desexar unha pronta recuperación de todos os feridos e tamén agradecer unha vez máis os traballos dos equipos de extinción e emerxencias. Relacionado co Xunta de Goberno, vou a resumir os asuntos principais e logo tamén tratar un asunto que ten que ver cos 100 días que hoxe cumprimos ao fronte desta Diputación. 100 días nos que o novo Goberno da Diputación, deixou claro que vai estar a carón de todos os concellos. Sabedes que o luns están convidados todos os alcaldes e alcaldesas da provincia para coñecer o programa dos investimentos, e 100 días no que este goberno mobilizou un total de 18,5 millóns de euros en diferentes proxectos e programas pensados para facer a vida mellor aos nosos veciños e veciñas. Pero xa digo, máis adiante desenvolverei esta cuestión e, por lo tanto, permitideme que comece cos asuntos da Xunta de Goberno que suman un total de 1,7 millóns de euros. E comezamos índonos a Lanzada, onde son unhas instalacións da Deputación Provincial, e vamos ali ao centro vacacional, onde fai pouco máis de un mes remataban os campamentos infantís que acolleron a máis de 1.500 rapaces e rapazas. Pois ben, na Xunta de Goberno imos aprobar as bases de edición do verán que ven, no que imos a investir 380.000 euros. Ofertamos 1.540 prazas, convocamos 11 quendas dunha semana de duración entre o 23 de xuño e o 7 de setembro, e desta vez vai estar aberto a rapaces e rapazas nados entre o ano 2011 e 2016, ambos anos incluídos, e ca condición de que estean empadronados en algún dos 61 concellos da provincia. Destas 1.540 prazas dispoñibles, 1.330 adjudicaránse polo procedimento xeral e 210 están reservadas para menores en situación de risco ou exclusión. No caso das de procedimento xeral, a Diputación subvenciona 130,93 euros do custo por praza, de maneira que o importe final que teñen que aboar os beneficiarios é de 110 euros por persoa. E logo, as familias numerosas ou familias monoparentais poderán acollerse a descontos ata aboar 80 euros. E se falamos das prazas para menores en exclusión, a Deputación asume o 100% do custo. Así que xa digo, hoxe, en Xunta de Goberno, aprobadas as bases, logo o seguinte paso administrativo é a publicación das mesmas no Boletín Oficial da provincia, que será en xaneiro, e o día seguinte á publicación ábrese o prazo para que se poidan formular as solicitudes, un prazo que será de 20 días hábiles. A adxudicación será por sorteo, porque, como sabedes, e vos podedes imaginar, o número de solicitudes é bastante máis amplo que as prazas dispoñibles. Sen saírnos do eido infantil, sempre co obxectivo de mellorar a seguridade no Centro Príncipe Felipe, a Deputación vai investir 374.000 euros nas obras de sustitución de escaleiras de emerxencia no Centro Infantil Xuvenil Escola Fogar Príncipe Felipe. As obras terán un prazo de execución de 5 meses. No proxecto que vimos de aprobar na Xunta de Goberno inclúense as seguintes actuacións: a nova escaleira e demolición do cerramento e a coberta exterior, a nova envolvente exterior, o saneamento das vigas e alicerces da estrutura principal, e tamén como complemento a esta obra instalaránse luces de alumiado de emerxencia, portas de emerxencia e realizaránse traballos de pintado. E, finalmente, teremos grandes novidades no que se refire
a fondos europeos. Aquí vamos a falar dos seguintes proxectos. En primeiro lugar, un que afecta a conservación da nosa costa, logo tamén outro que ten que ver ca instalación de puntos de recarga de vehículos eléctricos. Comezamos polo primeiro. No que se refire ao proxecto que comentaba que ten que ver ca conservación da nosa costa, aprobaremos o proxecto Biocosteiro Conservación da Biodiversidade en hábitats costeiros galaico-portugueses para promover e lograr un desenvolvemento equilibrado das economías locais. É un proxecto con cargo ao Programa de Cooperación Interregional POCTEC 21-27 e aquí a Diputación é o beneficiario principal deste proxecto e o seu orzamento é de máis de 350.000 euros do que este programa europeo financia o 75%. Neste proxecto tamén participan a ASEO BirdLife e a Cámara Municipal de Viana do Castelo. O obxectivo? Pois o obxectivo é mellorar a conservación dos hábitats costeiros na franxa marítimo-terrestre do espazo transfronteirizo entre a provincia de Pontevedra e Viana do Castelo, reducir a presencia de especies invasoras, repercutir en actividades locais como pode ser o turismo, desenvolver tamén accións de sensibilización a escolares e a sociedade xeral, promovendo así un novo modelo de xestión turística responsable e sostible. Segundo proxecto que vos comentaba, que ten que ver con fondos europeos, refírese ao programa MOVES 3, onde investiremos preto de 290.000 euros. Aquí están financiados cos fondos Next Generation e o que se vai a facer é instalar puntos de recarga de vehículos eléctricos en instalacións da Deputación Provincial e así fomentar a mobilidade sustentable. Nomeadamente, installaremos 2 puntos de recarga no Centro Príncipe Felipe, 3 de recarga dobre na Estación Fitopatolóxica Areeiro, 3 dobres no Viveiros de Empresa de Barro, 3 dobres e 2 simples no Parque de Maquinaria, 2 na finca de Mouriscade e un dobre no Viveiro de Empresas de Lalín. E, por último, outro proxecto. Xa digo, no marco de proxectos financiados con fondos europeos, este proxecto, pois, enmarcámolo no que ten que ver co reto demográfico do rural, e para iso poñemos en marcha o proxecto HUB para a loita contra a fenda digital e a sociedade non desexada no medio rural da provincia de Pontevedra. Inclúe un orzamento total de 500.000 euros, do que o Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico financia 280.000 e o resto, 220.000, son aportados pola Deputación de Pontevedra. E o programa ponse en marcha como un proxecto piloto nos concellos de Illa de Arousa, As Neves, Cuntis, Forcarei e Moraña. Deste xeito, a Deputación pretende mellorar a autonomía e a calidade de vida das persoas maiores, así como a mellora da súa relación coa administración. E agora, unha vez asinados os convenios de colaboración con estes 5 concellos, un dos primeiros pasos que damos é a posta en marcha dunha plataforma innovadora de formación que conta cun orzamento de 250.000 euros. E constará de 5 fases. A primeira, que é a dotación e posta en marcha das aulas virtuais, logo a posta en marcha da plataforma de formación activa e contidos digitais, a realización dunha experiencia formativa e formación interna e a entrega dun libro branco de servicios digitais inclusivos e accesibles á administración, así como tamén, por último, Big Data. Queremos mellorar a calidade de vida dos habitantes do medio rural, da nosa provincia, e iso consíguese garantizando o acceso ás novas tecnoloxías. E xa, case por último, antes de entrar no balance dos 100 días, tamén nese obxectivo que temos de compartir con todo o mundo de que Pontevedra é disfrutar, imos organizar a vindeira semana dous workshops de turismo en Alacante e Barcelona, serán os días 18 e 19 de outubro, respectivamente. Trátase de actividades de colaboración co sector turístico privado, nos que 20 empresas da provincia
manterán reunións profesionais, reunións de traballo con un cento de empresas de ambas contornas para compartir experiencias profesionais e realizar degustacións de produto. Seleccionamos Alacante e Barcelona porque son importantes mercados emisores para o destino Rías Baixas, que é o noso destino. Barcelona, segunda cidade de España, pola renda, o volume de visitantes cataláns e tamén algo moi importante que é a conexión aérea directa con Vigo. E no caso de Alacante, importante polo peso poboacional que ten e tamén polas mellores conexións que ten con Galicia. E xa para rematar, hai 100 días que este goberno botou a andar. Foron 100 días de estar pegados á rúa e manter unha actividade de goberno intensa, 100 días de un goberno que demostra cada día ser o de todos, lonxe do sectarismo, e 100 días de municipalismo. E non hai nada máis poderoso fronte a unha opinión ou fronte a algún incluso dos insultos que vimos recibindo neste tempo que as cifras e os datos reais. Digo pegados á rúa porque participamos en máis de 270 actos, o que equivale a unha media de 3 por día ou incluso en algún momento de 4 por día. Digo Diputación de Todos porque nestes meses de traballo houve un intenso contacto público e tamén, e sobre todo, privado, cos alcaldes e alcaldesas, e con outras administracións. Isto foi unha constante, así como tamén contacto cos cidadáns da provincia, isto sobre todo na rúa, e tamén co tecido asociativo. E digo municipalismo porque soamente a través da Xunta de Goberno xestionamos 18,5 millóns de euros, dos cales o 70%, 12,6 requeron directamente nos concellos. Na miña toma de posesión, xa digo hoxe 100 días, comprometínme a convertir os concellos nos grandes protagonistas deste mandato. Dirixímonos a eles, aos 61 concellos, para poñernos a disposición e tratar os investimentos neles e tamén a traballar en plans de futuro para situalos no centro. É dicir, cumprimos e seguiremos cumprindo. Pero ao mesmo tempo non renunciamos a traballar e a apostar directamente pola mocidade, onde mobilizamos 1,8 millóns de euros, polo deporte, unha das grandes prioridades, onde xa investimos preto de 1,8 millóns de euros, polo medio ambiente e eficiencia enerxética, ao que destinamos máis de 1 millón de euros, pola igualdade, que para nós é un motivo de unidade, non de confrontación, e por iso destinamos 410.000 euros tanto para concellos como para tamén entidades de ámbito social para impulsar proxectos relacionados coa reducción das fendas de xénero. Comprometidos coa cultura, destinamos 300.000 euros ou, por poñer outro exemplo, no reto demográfico, no que aprobamos máis de 250.000 euros para apostar pola formación en materia de novas tecnoloxías no rural. E a marxe disto, pois protagonizamos tamén fitos significativos que se seguirán concretando nos vindeiros meses. Por apuntar algún, pois a reunión con alcaldes que nos fixeron tan pronto tomamos posesión unha solicitude formal de reunión, por exemplo, foron o alcalde de Pontevedra, Miguel Alenxo Fernández Lores, ou de Vila García, Alberto Varela, que, por certo, ningún é do noso partido. Outro fito significativo é o novo rumbo do Museo de Santa Clara, con cambios necesarios que redundan na apertura de ambos dous tesouros á cidade, ao tecido cultural e tamén na salvaguarda dos xardíns do convento de Santa Clara. Ou mesmo o compromiso ca grada de Gol de Balaídos, onde esta semana volvimos de solicitarlle o proxecto ao alcalde de Vigo, un tema moi importante que é a concreción das transferencias de Lourizán e a Escola de Canteiros de apoio á Xunta de Galicia, ou tamén os 400.000 euros xa investidos na mellora
Príncipe Felipe ou das instalacións Areiro, por citar algunhas que xa digo que son de titularidade da Diputación de Pontevedra. Ou mesmo algo que redunda en beneficio dos concellos, os nosos grandes protagonistas, que é a modificación das bases do programa PON 2030, que aquí os concellos non se van a ver penalizados por percibir unha axuda da Xunta de Galicia. Ou no eido turístico, como último xa exemplo, pois o novo comenzo do Observatorio Turístico, que empregará datos do INE e do sector para medir a afluencia turística ás nosas rías baixas. Polo tanto, foron 100 días que deron resultados, que abriron a Diputación a todos os concellos, a todos os cidadáns e colectivos, sen excepcións de ningún tipo, e tamén se permiten 100 días que darán froitos moi relevantes para a provincia nas vindeiras semanas. Así que, xa digo, vindeiro luns, recibiremos aquí a todos os alcaldes e alcaldesas da provincia para trasladarlle tamén outros dos compromisos que adquirín, que é reforzar os investimentos nos concellos que tamén imos a cumprir. E sen máis, pois, agradecer a vosa presencia que queda aberto a calquera pregunta que poidades e que irades realizar. Bueno, pois nada. Moitas grazas. Os que non colledes ponte, levade o mellor posible.